بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Lua ante o temor, as preocupacións e as pesadillas. Auhu bikalimati lahit tamati min gadabihi wa ikabihi waseri ibadihi wa min amasahati seitani wahan yaduruni. Me refugio nas verbas, nas palabras perfectas de Allah, do seu enoxo, do seu castigo, da maldade dos seus servos, das sugestións dos xeitán, dos demonios e da súa presencia. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.